735 pequenos atletas competirán este sábado no Campeonato Galego de Atletismo das categorías Benxamín, Alevín e Xuvenil. Farano en dúas quendas, unha pola mañá a partir das 10 e outra pola tarde. Esta competición, que forma parte da promoción do deporte base na comunidade galega, é unha das que máis participantes congrega. Pois é un dos máis numerosos porque temos inscritos aos 16 primeiros atletas en cada unha das distancias e probas. 16, son moitas categorías, son as antiguas Alevín, Benxamín, Infantil, modernamente recoñecidas como Sub-10, Sub-12 e Sub-14, hai probas pois de 80, 150, 60 metros de longitud, en fin, todo o programa destas categorías e hai preto de 800 nenos. É unha mágoa que as previsións meteorolóxicas non son todas axeitadas que agardábamos, pero, bueno, estamos seguros de que vai ser unha grandísima xornada de atletismo e que os nenos van a disfrutar moitísimo de Pontevedra. Agárdase que se acheguen á cidade unhas 2000 persoas que acompañarán os cativos nesta gran festa do atletismo.